María, moi boas. Hola, Marina. Vexo isto, xa me impón un pouco, porque grande é. É toda Gran, unha historia, non? grande, pero a verdade penso que é un traballo moi merecido, porque recolle a obra completa de Carlos García Martínez. Carlos García Martínez, pois foi, aparte de pertencer ao Instituto Padre Sarmiento, foi director do Museo do Pobo Pobo Galego. galego. E non só foi director, sino que no ano 75 foi un dos O fun promotores dos fundadores. para fundar o Museo do Pobo Galego, non? E entón o museo quería rendirlle esta homenaxe recolectando toda a súa obra. Teño que dicir que din pon obra completa, pero sí é certo que hai algúns artigos que polo visto a día de hoxe non foron capaces de localizar, entón falta algunha cousa así miúda, pero digamos que o 99% Obra do que el extensa. publicou Obra está extensa. aquí. Carlos García Martínez licenciouse en Dereito pola Universidade de Santiago, pero nunca chegou a exercer, porque a él o que lle gustaba era a prehistoria, e a iso se adicou. Ten aquí os traballos de investigación que hai, son moitísimos sobre prehistoria. E xa te digo que despois foi na sección de Arqueoloxía e Prehistoria e Etnografía e Folclore do Instituto de Estudios Galegos Padre Padre Sarmiento. Sarmiento. Sí. Esta obra tiñan pensado sacala no mes de abril, era cando se conmemoraba os 75 anos do nacemento de Carlos García Martínez, pero este mes de abril Foi foi moi especial, non houbo foi mes de moi abril, podemos efectivamente, decir. co cal pois a cousa veuse retrasada, pero saí agora en outono. Eu creo que interesante pola obra en si, por todo o que ele escribiu, pois eso, alrededor da prehistoria en Galicia, pero sobre todo é unha obra merecida. Penso que é un recoñecemento á persoa Un de Carlos García homenaxe Martínez. a este persoeiro. E ademais podemos decir do libro que podemos leelo, se queremos, dunha tirada, que é moi grande, pouco a pouco, pero Sí, pero tamén, bueno, son pero artigos, eu son creo obras que así que se tamén poden ir serve lendo pouco a moito pouco. como, podemos ir lendo pouco a pouco, pero tamén sírvenos como obra de consulta. Nel podemos atopar o que ti dís sobre un tema específico, pero dun autor que foi algo máis que un estudioso, non? Foi un impulsor do Museo do Pobo Galego que creo que xa forma parte de Galicia, non? É algo Sí, moi foi, importante aparte de ser na historia de impulsor, Galicia. pues sucedeu a Fraguas Suce. como director tamén. Eso é. E tamén dirixiu. Pois que non nos asuste o seu tamaño, porque dentro temos un bo homenaxe a esta persoa. Pois a obra completa de Carlos García Martínez.